Chegou o momento. Hoxe imos falar do BlaBlaCar. Moi boas, xentes da internet. Como sabedes, a finais de verán de 2015 publiquei unha viaxe no BlaBlaCar entre Vigo e Ourense e unha rapaza chamada Esther reservou praza comigo no coche. Esther escribiume despois a través de WhatsApp para ver como facíamos para quedar e eu contesteille dándolle varias opcións e facilidades. Pero Esther sorprendeuse de que a miña resposta fose en galego e decidiu cancelar a viaxe comigo no coche. A min isto pareceume tan surrealista que decidín facer unha captura de pantalla e subila a miña conta de Twitter. O que pasou despois vai volo contar Marga Pazos. Polémica lingüística polas mensaxes que se intercambiaron un concelleiro nacionalista de Cabanas e unha usuaria dun portal para compartir coche. Esta é a conversa. Cando o concelleiro lle contesta en galego a mensaxe de WhatsApp en que ela preguntaba o lugar de recollida, ela rexeita o servizo alegando que se fala en galego prefire viaxar con outra persoa. Así, literalmente, hablas gallego, non lo entiendo bien, mejor reservo en outro coche, gracias. Unha conversa que está a ser do máis comentado hoxe en internet e que pon de manifestos presuizos polo uso do noso idioma. O meu tuit apareceu en dúcias de medios de comunicación de todo o Estado, o que fixo que durante o día recibise centos de mensaxes, a grande parte de xente de fora de Galiza, nos que me chamaban de todo menos bonito. Toda esa voráxine que vivín levoume a facer un par de reflexións que son as que hoxe quero compartir convosco. A primeira é que en internet hai xente que se aburre moitísimo. Cada vídeos de gatiños ou de rusos facendo cafradas, que falta verá de ir a buscar o perfil dun tipiño que viches nas novas para soltarlle un par de insultos. E a segunda, e xa máis en serio, é que as diferenzas culturais entre Galiza e os territorios monolingües do Estado son máis grandes do que pensaba que eran. A meirande parte dos insultos que recibín co tema do BlaBlaCar eran de xente desos territorios. E en todas as respostas había uns tópicos que se repetían. Eres un maleducado, ella te habló en castellano, tú le hablaste en gallego. Esa xente consideraba a mala educación contestar nunha lingua diferente da que che falan. O español, claro. E o máis importante, eran incapaces de entender que iso, para nós, é o máis normal do mundo. Non coñecen a nosa realidade e dan por sentado que a súa experiencia monolingüe é o normal, o natural. Aquí teño que facer un breve inciso, pois a diferenza do que moita xente cree son os monolingües ou raros. A nivel global estímase que máis da metade da poboación é bilingüe. E no caso concreto do Estado español, a proporción de persoas que viven en territorios monolingües ou bilingües está moi aproximada. Se facemos un cálculo rápido, como fixo Xurxo Díez nunha entrada recente no seu blog, veremos que aproximadamente o 43% da poboación do Estado vive en territorios multilingües. Ao caso, que eu era un mal educado por facer algo que aquí é do máis normal. E tan normal é que hai familias, grupos de amigos, pais e nais, parellas, nas que cada quen fala a súa lingua. E tan normal é que se non o fixeramos as galegofalantes non poderíamos empregar a nosa lingua en moitos ámbitos, como a universidade ou o comercio, onde a presenza do galego é residual. E tan normal é que se de verdade fora un insulto, as galegofalantes estaríamos permanentemente enfadadas cada vez que nos responden cun buenos días a un bons días ou cada vez que nos traducen simultaneamente o café con leite por café con leche en todos os bares. Ademais de todos os insultos de rigor, chamáronme intolerante. E eu pregúntome, quen é máis intolerante? Eu por falar na lingua na que adoito falar cunha persoa que dei por feito que entendía ou quen pretende que nos adaptemos á súa visión do mundo monolingüe?